Continuamos co correo electrónico de Google e escribimos na barra de direccións do noso navegador www.gmail.com. Imos tentar explicar o uso e a utilidade das etiquetas para clasificar e ordenar a información. Pero, en primeiro lugar, temos que acceder á nosa conta de Gmail. Temos que escribir o nome do usuario e a clave da nosa conta de Gmail para, posteriormente, premer en acceder. O correo electrónico que vos estou mostrando é o que eu utilizo cos meus alumnos na asignatura de TICS, de Tecnoloxías da Información e da Comunicación, unha asignatura optativa de primeiro de bacharelato. Vedes que aí aparecen os nomes e un apelido de cada un deles, e o que vamos a facer agora é mostrar como etiquetaría unha das mensaxes que aparece sin etiquetar. Vedes que a mensaxe de 04 TIC está sin etiquetar e esa mensaxe correspóndese co nome que aparece aquí. Vedes? Marcos Álvarez. Ben, pois é o único que teño que facer é ou ben picar no cadrado e buscar a etiqueta, sabendo que é Marcos Álvarez, e asignarlla, vedes? Ou ben, no caso da información que aparece aquí, o nome de Daniel, usuario, que non ten etiqueta, e que habría que creala, sería o mesmo, sería picar nese cadrado, ir a etiquetas e, evidentemente, se non temos unha etiqueta que se corresponda cos contidos que queremos etiquetar, teríamos que intentar crear unha nova. Por lo tanto, vamos a crear unha nova e decimos, por exemplo, que se chame desta maneira, que é o título da páxina. Aceptamos e vedes como inmediatamente está creada esa nova etiqueta. Imos agora a acceder a outra conta de Google para exemplificar a utilización dos grupos de contactos. A nova dirección, o nome do usuario e a contrasinal desa conta. E por último, accedemos. Esta é unha conta que ten o Departamento de Orientación, en a que, como podemos ver na parte inferior, no apartado de contactos, aparecen agrupados os alumnos e alumnas polos diferentes niveis de ensino que temos no instituto. Todas veces que aí, por exemplo, se eu premo aí, aparecería primeiro A, primeiro B, primeiro C, e dende aquí poderíamos, se vamos á opción redactar, escribir conxuntamente a todos os alumnos dun determinado grupo, como podedes ver aí. Isto ten unha grande utilidade cando queremos dirixirnos a un grupo de alumnos no seu conxunto ou a varios. Por último, quería referirme ao apartado Configuración e dentro dese apartado, que xa vimos algunhas cuestións, referirme especificamente a temas. En temas, o que podemos elixir é un fondo de pantalla diferente para o noso correo electrónico. Se vou a elixir, por exemplo, un novo fondo de pantalla, e ides ver como a pantalla do meu correo electrónico, o fondo de pantalla do meu correo electrónico, vai a modificarse en función da escolla que acabo de realizar.